O vindeiro luns 2 de abril, o Pabillón Municipal dos Deportes acollerá en Pontevedra o primeiro trofeo internacional de fútbol sala Cidade de Pontevedra, unha oportunidade única para gozar da élite do fútbol sala coas seleccións absolutas masculinas de España e Finlandia. O Pabillón acollerá o partido, que será ás 7:30 da tarde. E eu agardo que o luns o Pabillón este o máis cheo posible e que disfrutemos de un gran partido de fútbol sala, porque ademais é moi importante ver o nivel máximo de fútbol sala que é a selección española, xunto con 2 ou 3 ou 4 seleccións a nivel mundial, e iso é importante para a base do fútbol sala, para a xente que lle gusta o fútbol sala e para xenerar afición e práctica deportiva, non? Por lo tanto, nada, encantados. E non será a única ocasión na que a selección de España se deixe ver. As persoas interesadas poden ver os xogadores adestrar no Pabillón o domingo 1 de abril ás 7 da tarde e o mesmo día do partido, o luns 2 de abril, ás 11 da mañá. E ojalá que este espectáculo deportivo que se pon en marcha en Pontevedra o próximo lunes sea un deses moitos que poidamos facer tamén en colaboración co Concello e con máis institucións que queran colaborar para traer eventos deportivos de máximo nivel, porque estamos falando de eventos deportivos de máximo nivel a capital das Rías Baixas, que neste caso é a cidade de Pontevedra. O seleccionador español dixo esta mañá que agardan poder gañar e dar un bo espectáculo para todos os afeccionados ao fútbol sala en Pontevedra. Está claro que ya cualquier partido va a ser competitivo y eso es lo que vamos a tratar de conseguir, ¿no? Que el público disfrute, que es uno de nuestros principales objetivos, sin olvidar que el primero y más importante es ganar, pero también intentar que haya espectáculo, que el público disfrute y sobre todo que el pabellón se llene, que eso es lo que cerraría el círculo de que fuese un éxito organizativo, y en eso seguro que el LEIS va a hacer todo lo posible para que el próximo lunes el pabellón de Pontevedra, el pabellón municipal de Pontevedra esté lleno, que eso sería muy importante para la promoción del fútbol sala. A entrada ao pabillón para ver xogar a España e Finlandia custa 13 euros en taquilla, con prezos especiais para mozos e mozas maiores de 10 anos a través de marcaentradas.com.